Que se acabe a pandemia, creo, ¿no? Felicidade, sobre todo, e que se acaba a pandemia, eso sí. Que veña moito mellor que este, a ver se dunha vez por todas vai o coronavirus xa de aquí. Este foi duro. Foi un pouco duro, sobre todo a nivel de traballadores, ou por exemplo, traballo en hostelería, foi unha porquería este ano. Que lle pedimos? Que se vaya esta merda, que saquemos a mascarilla da cara. Tal como viene este año, muchísima salud y mucha paz y menos polaridad en todos los aspectos, sobre todo a nivel político, de nuestros políticos tanto locales como nacionales. Yo también le pediría eso, es muy importante. Pois pedimoslle que se acabe esta leria xa do coronavirus, non? Que podamos quitar a mascarilla, que podamos a volta á normalidade de antes, que éramos moi ricos. Ao ano novo pídolle moita salud e moita felicidade, sobre todo po meu pequeno, que naceu este ano en pandemia, e gustaríame que podera levar a vida que levei eu cando era pequena, pois sin mascarillas, ver o sorriso da xente, poder tocar outros nenos, poder bicar, pois gustaríame pedirlle eso, salud e felicidade po meu pequeno.